A Agrupación Local de Protección Civil da Estrada atendeu entre os días 5 e 6 un total de 12 incidencias motivadas polo temporal de vento e choiva dos últimos días. Dese total, 9 estaban relacionadas con anegamentos de auga e 3 coa retirada de árboles e polas. Na tarde do día 5, os efectivos da agrupación foron requeridos para achicar a auga acumulada nun dos carrís da Rúa da Cultura, no casco urbán, que impedía a circulación polo mesmo. Pouco despois tiñan que actuar no lugar das Vilas, na parroquia de Parada, pola entrada de auga nunha vivenda. O día 6, os servizos de protección civil actuaron dende primeira hora da mañá, xa ás 8:30 tiñan que intervir, polo anegamento dunha vivenda na Rúa do Cruceiro. Foi precisa a intervención dunha motobomba para realizar o achique. Pouco despois, sobre as 9:30, regresaban de novo ao lugar das Vilas, en Parada, onde a auga entraba nunha propiedade sen afectar a vivenda. Xa a media mañá un operativo chegouse a Toxeira, en Santo André de Bea, onde baixo dunha vivenda acumulada 5 centímetros de auga. En Codeseda registrouse o corte dunha pista pertencente á concentración parcelaria, no lugar do Arnado. Protección Civil sinalou o punto afectado xa que a vía quedou intransitable. Na tarde de onte realizáronse 3 intervencións no casco urbano da Estrada relacionadas con inundación na Rúa da Cultura, na Rúa Capitán Bernal, onde se inundou o garaxe do tanatorio e foi preciso achicar a auga, e no Punto Limpo, onde se acumularon ata 30 centímetros de auga. En canto á retirada de árboles e polas, ás 12:30 da mañá, Protección Civil acudiu a Vilanova, en Santeles, avisados da caída dun eucalipto que dificultaba a circulación. Neste caso, a caída afectou ao tendido eléctrico e telefónico. Pola tarde, entre as 8 da tarde e as 8:15, realizáronse 2 intervencións de corte e retirada de árboles nas vías públicas de Riamonde, Arnois e San Pedro en Parada. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan Renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei.